A manifestación convocada na tarde de onte para reclamar a hemodinámica 24 horas, radioterapia e medicina nuclear no ULA foi secundada por miles de persoas. Os manifestantes reclamaron polas rúas da cidade os servizos prometidos no seu momento polo presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, e que ata a data non foron implantados no Hospital Universitario Lucus Augusti. Baixo lema que non che rouben o corazón, a coordinadora da Iniciativa Legislativa Popular, que reunira no seu día máis de 42.000 sinaturas para que esta iniciativa fora aprobada no Parlamento, foi quen de mobilizar a sociedade lucense para que o ULA ofreza un servizo de calidade aos doentes da provincia de Lugo. A cabeza da manifestación marcharon o presidente da Federación de Asociacións Veciñais, Xesús Vázquez, e o presidente de Abre la Muralla, o exalcalde Vicente Quiroga. Asistiron representantes da maioría dos partidos políticos que se presentan ás eleccións municipais, entre eles o alcalde de Lugo e candidato polo PSDG-PSOE, José López Orozco, o secretario xeral do Partido Socialista de Galicia e presidente da Deputación, José Ramón Gómez Besteiro, Rubén Arroxo, candidato do BNG, ou Santiago Fernández Rocha, candidato de Lugo Novo, alcaldía de Lugo, quen declarou que estaba na manifestación como cidadán e non como político.